Gracias, señor presidente. Señoras diputadas, señores diputados, señorías, o Goberno galego e tamén o Grupo Parlamentario Popular que sustenta a acción do Goberno quere acadar as mellores condicións para a flota do cerco no desenvolvemento da súa actividade. E fruto de que quere acadar as mellores condicións é que estamos moi satisfeitos cos resultados das xuntanzas que tuvo a señora conselleira co sector do cerco. E estamos moi satisfeitos tamén con esa proposta de reasignación de cota deseñada pola Xunta a iniciativa do propio sector e que acepta o sector con agrado, para que ningún barco galego, repito por se non se entende ben, para que ningún barco galego quede sin cota, iso sí, distribuída en función do tamaño desa embarcación. Por certo, proposta formulada xa polo Goberno de Galicia fai 2 anos. Fai 2 anos. E daquela non entendemos por que non se aceptou. Pero tamén é certo que nunca é tarde para rectificar. E claro que sí, a Xunta toma a iniciativa na defensa do sector do cerco. Repito por se non se entende ben. A Xunta toma a iniciativa en defensa do sector do cerco. Por exemplo, pedindo que non conten as sancións por sobrepesca este ano, que beneficia sobre todo a flota de acerca e que vai supoñer un importante aumento de cota para cada barco desta asociación. E, señor Rodas, non podemos aceptar a moción do Bloque Nacionalista Galego sin que antes nos di vostede moitas explicacións, porque vostede falou aquí de todo menos do que pide na moción. E nós queremos que nos explique, por exemplo, as consecuencias de eliminar o actual plan de xestión do Cantábrico Noroeste. Que pretenden vostedes? De verdade vostedes queren volver ao modelo anterior, o modelo que defende o señor Val, o modelo que suporía volver á pesca olímpica da que vostede falou na tribuna deste Parlamento, cando non había límites e cando non había control, volver ao modelo que tiña o Partido Socialista, que en algún momento vostedes tamén o apoiaron, que dá lugar a sancións por sobrepesca que teñen que pagar os nosos mariñeiros e que teñen que pagar o noso sector todavía hasta o ano 2025. Por eso que desde o Grupo Parlamentario Popular nós non podemos apoiar eso. Pero tamén lle queríamos pedir explicacións. Que acontecería co que pide vostede de un reparto lineal por tripulante? Hai que votar os números. E nós votamos os números. E resulta que votando os números Galicia perde moitísimo. Entraría o cerco andaluz, Andalucía ten 1.100 tripulantes, Galicia ten 1.228 tripulantes e só na zona 9A, na que mascota ten o cerco galego, na zona 9A, a máis rentable para pescar o cerco galego, a zona 9A, só na zona 9A perderíamos o 50% da cota do xurelo. Nunha zona que temos en este momento prácticamente o 99% da cota, o 98,7%. Entonces, ven a pregunta. Vostede que nos está a pedir? Que lle está a pedir ao Goberno de Galicia e que lle está a pedir á señora conselleira? Pídelle que a Consellería defenda unha postura na que Galicia sale perdendo. Iso é o que piden vostedes. Nós non podemos aceptar. Iso sí, nós decimos, se hai algún criterio de reparto que acade un maior consenso entre o sector e que favorezca a Galicia, nós aplicarémolo de inmediato. Pero o que non vamos a facer é defender posturas nas que Galicia saia perdendo. Pide tamén vostede, señor Rodas, no punto 1, que Europa cambie o reparto das especies compartidas. Repito, pide o Bloque Nacionalista Galego, no punto número 1, que Europa cambie o reparto das especies compartidas. E resulta que somos o segundo país, empatado con Irlanda, con máis cota das especies peláxicas. Naquelas que nos interesa. É verdad que vostedes non analizan as consecuencias do que piden, gustalles a vostedes os experimentos, e os experimentos están moi ben con gaseosa, e despois xogan vostedes a mobilizar os alcaldes. Xogan vostedes a mobilizar os alcaldes en defensa do cerco. Entre eles o de Santiago, o de Becerrá, o de Sobrado dos Monxes, que xa me dirán vostedes que intereses poden ter
da flota do cerco, porque que sepa eu, ningún dos tres ten mar. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Grupo autor da moción, Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señor Rodas.